Estás a escoitar Ágora, un espazo onde achegarte os contidos do Consello da Cultura Galega en formato podcast. Seteventos Ábrego. A relación de Galicia con Argentina, Uruguai e Chile. Unha viaxe con figuras como Tacholas e Castelao. Un podcast do Consello da Cultura Galega nas voces de Gabriel Fuentes e David Gesteira. Y así fue que el mes pasado te llegó un sobrelucado que lutó tu corazón. Y hoy te veo, galleguita sentada y te solita en un rincón del pilar. Y la pena que te mata claramente se retrata en tu pálido portal. Tu tristeza es infinita, ya no son la galleguita que llegó un día de abril. Benvidos e benvidas a Seteventos, o podcast promovido polo Consello da Cultura Galega, onde exploramos o fío universal que conecta Galicia co resto do mundo. Con cada episodio, con cada evento, ponemos o foco nos intercambios entre a nosa cultura e as dos outros povos. Estas viaxes non serían posibles sen os testemuños, as historias e os documentos recollidos e conservados polo propio Consello da Cultura Galega. Contidos que, por certo, están aberto para quen queira seguir mergullándose nestes relatos que vos presentamos en Seteventos. Eu son Gabriel Fuentes. Eu son David Gesteira. En este sétimo e último episodio deixámonos levar polo ábrego para descubrir Suramérica, en concreto Argentina e Uruguai. Seteventos, capítulo 7, Ábrego. Todo o que ten de vivo e de palpitante a nosa colectividade galega. Aquí hai xentes que chegaron fai medio século en procura de novos horizontes, que tuveron fillos e netos e bisnetos, que traballaron a prol de Galicia e a prol desta patria. Aquí están os pioneros desta obra de arte e de espiritualidade, que somos os galegos de Bos Aires nas súas mellores creacións. Aquí están xentes pertenecentes a todas as capas sociales dos galegos de Buenos Aires. O obreiro manual que naufragou comigo nun barco, sendo os dous tripulantes de cámara. Non podemos comezar con este tema do outro xeito que non sexa para falar dos centros galegos na Argentina. Tal e como acabades de escoitar a Suárez Picallo, a emigración galega foi esencial na construción e desenvolvemento da Argentina. A forza da súa voz e os aplausos que se escoitan no seu discurso non poden senón emocionarnos e facernos ver como chegaba a xente. O discurso está feito no Centro Galego de Bos Aires. E que mellor excusa que esa para falar do importante que foi o asociacionismo galego na diáspora e o labor fundamental que se levou a cabo nos centros galegos. Que os galegos se asociasen e se recoñecesen como un mesmo grupo xa ben de antigo. Os primeiros conatos de asociacionismo étnico galego fora de Galicia remontan ao século XVIII e emerxen alrededor de elementos de identidade moi primarios, tal e como se demostra nas aurorais congregacións patronales de Madrid, México ou Bos Aires. Se vos lembrades, na de México falamos no capítulo de Poñente. Pero o momento de maior auxe foi a comezos do século XX e sobre todo ten dous protagonistas concretos, Argentina e Cuba. O da Argentina, que é o que aquí nos corresponde, fundouse en 1907 e tivo un papel crucial con maiúsculas no desenvolvemento da comunidade galega deste país. De feito, foi a entidade asociativa máis grande de todo o continente americano. Os centros galegos nun comezo estaban pensados para dar asistencia sanitaria, pero co paso do tempo fóronse transformando nunha especie de Galicia onde se realizaban actos culturais, educativos e demais. Podemos dicir, sen temor a equivocarnos, que estamos diante dun exemplo para toda a inmigración. Un lugar de refuxio, pero tamén de aprendizaxes e compartir experiencias. Temos o placer de contar co actual presidente do Centro Galego de Bos Aires, Muxo. Cal era o papel que xogaban os centros galegos? Bueno, había o Centro Galego, por exemplo, é un hospital, non? Hai que aclarar iso. Moitísimos galegos, porque claro, os que emigraban eran mayoritariamente xente nova, moitísimos galegos chegaban
e tiñan familia na Argentina, o primeiro que se facía ao chegar era asocialo ao Centro Gallego, para que se tiñan algún problema de saúde foran atendidos ali. Así que eso era prioritario. Despois, de acordo ás comarcas ou aos sitios, un podía ser socio de algunha institución, pero eu non creo que máis dun 20% da xente pertencer a algunha institución. Normalmente non, salvo o Centro Galego, sí que eran moitísimo, chegou a ter máis de 100.000 socios. Pero, bueno, os que ían ás institucións, que eran poucos, pero, digamos, no, había institucións como a nosa de Salvaterra, que prácticamente era facer unha comida con un baile por ano, iso era o que máis abundaba, e o Centro Lucense, que era o que tiña os bailes todos os domingos. Tamén a Federación de Sociedades Galegas tiña bailes todos os domingos, pero a diferencia do Centro Galego, do Centro Galicia, antes do Centro Lucense, que remataban ás 8 da noite, en inverno me parece que ás 7, na Federación empezaban ás 7 os bailes. Así que hasta había xente que iba a un baile, tomaba o autobús e despois iba a outro. Pero, bueno, tiveron, sí, culturalmente tiveron moita importancia, porque era un xeito tamén de mitigar a morriña que bueno, nunca desaparecía, non, entón, escoitar unha gaita era, en eses centros, nos bailes sempre había gaita. Por suposto que había orquestras, grupos con músicas modernas, aunque os gaiteiros tocaban de todo, porque tocan de todo. Os gaiteiros tocan un tango, os gaiteiros tocan música nativa de Argentina, así que podías bailar todo. Pero para un galego, escutar unha gaita era sentir a Galicia. Ti podes escutar, eu anterdonte corrín ao medio maratón Big Bike e despois uns amigos leváronme a xantar a Portugal. Apareceu un home ali nunha terraza tocando un saxofón, música extraordinaria, pero que non me di nada. Pode ser de Estados Unidos, de Alemania, de Francia, de Portugal, pero cando escoitas unha gaita, esa é nosa. Como te sentes ti ao ver que gardades un legado cultural e artístico tan valioso? O Centro Galego estivo a piques de desaparecer, como desapareceu o Hospital Español, por exemplo, e eu xustamente, que estaba totalmente fora da política do centro, presenteime para que non se perda, para que non se peche, porque indudablemente xa se perdía, porque xustamente digo, non pode morrer o que acolleu a tantos galegos, o que foi froito do traballo de tantos galegos. Aquí morreu Castelao, aquí morreu Suárez Picallo, aquí pasaron Manuel Puente, tantos galegos ilustres, próceres da nosa colectividade, que isto non pode desaparecer. Entón, presenteime por libres, digamos, para presidilo, porque penso que ese legado hai que mantelo, porque eu fun un día á Biblioteca Nacional de Argentina, falei coa directora e díxome: yo nací en el Centro Gallego. Entón, falas con grandes personalidades de Argentina e naceron no Centro Galego. E era o froito do traballo de todos eses galegos abnegados que quitaban horas ao seu descanso, á súa familia, que facían aportes económicos para chegar a ter unha institución exemplar
como foi o centro galego sempre. E máis, lembro que nos anos 60, mediados dos 60, un día no periódico Clarín de Buenos Aires, un dos máis vendidos na cidade de Buenos Aires, eu non estaba interiorizado do centro galego, non? Sabía que existía, pero nada máis. Eu un rapaz, non chegaba aos 20 anos, e saía un artigo que decía a entidade mutual máis importante do mundo, non da Argentina, non da América, do mundo, Centro Gallego de Buenos Aires. Así que nada, iso é a nosa cultura, a nosa historia como pobo non se podería entender sin os galegos en Buenos Aires, por suposto, pero sin ese traballo fenomenal que foi a creación do Centro Galego. Hoxe vido a menos, pero bueno, temos o patrimonio cultural e temos a herdanza daquela xente, e o cuarto donde finou Castelao mantémolo como sala museo, e calquera galego que vai a Buenos Aires está pechado, lógicamente, porque está dentro dun hospital, non? Non podemos ter un acceso público como nun centro comercial, pero cando vai alguén, sobre todo cando vai alguén de Galicia que quere coñecer a habitación, sempre está aberta para que o poidan visitar. Iso é moi importante. E hai moitísima xente que vai, que se emociona ali, porque está o leito donde morrera el. Contoche que na primeira viaxe de Carlos Núñez a Argentina, cando nos conocimos, dende entón somos amigos, eu leveino á habitación de Castelao, e Carlos, que é unha persoa exquisita, díxome: puedo tocar la cama? Que calquera vai e bota a man, non? Carlos díxome: puedo tocar la cama? Digo, sí, hombre, como non vas a poder tocar la cama? E iso é un legado único, porque Castelao foi único, e non era socio do Centro Galego. Bueno, el era un home que vivía da caridade, porque psíquicamente estaba entregado, era un home que non quería vivir, non hai dúbida de que xa non quería vivir, porque el vivía por e para Galicia, e Galicia coa dictadura para el estaba perdida. Entón, sendo un home que podía traballar do que lle pete, desde médico ata debuxante, xornalista, non traballaba, vivía un pouco da caridade de esa gran colectividade daquel momento. Vivía nun apartamento xustamente de Manuel Puente, meu veciño de Salvaterra, así que non era socio do Centro Galego, pero como todos os seus amigos valedores eran socios, foi atendido con agarimo, con todos os tratos como se mereceu, hasta, por suposto, o seu pasamento. E logo foi depositado o cadaleito no Panteón do Centro Galego na Chacarita, hasta que finalmente volveu á terra e está no Panteón de Galegos Ilustres, non? Un dos momentos máis tensos e complicados para os galegos foi a Guerra Civil. Como xa sabedes, houbo milleiros de exiliados e os centros galegos foron, neste caso, focos de resistencia contra a ditadura franquista e escolas de democracia e sindicalismo. E un deses exiliados ilustres foi Afonso Daniel Rodríguez Castelao, e a maior vinculación súa con Argentina é total. De feito, será ali que desenvolva unha parte moi activa do seu compromiso con Galicia. A nosa imaginación verá unha fogueira en cada cemiterio, como outros tantos clamores de xusticia. Pero no de Pontevedra verá unha lavarada que chega até o ceo. Esta é a chama do espírito dun gran galego que non figura na Santa Compaña dos Inmortais, porque non pertence á historia, senón á tradición. Este é o lume do espírito de Alexandre Bóveda, estrela e bandeira do noso porvir. Velaí o que eu quería decir neste día de Galiza,
En louvor da nosa tradición e por riba da nosa historia, todos os galegos que residen nesta terra que para nós é unha segunda patria. E nada máis, amigos e irmáns, que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares. Esta breve alocución que acabades de escoitar forma parte do célebre discurso Alba de Gloria, de Castelao. Temos constancia de que na súa estrea emocionou a toda a xente presente. Así foi, Gabri. A revista del Centro Gallego recolle o seguinte. A alocución de don Alfonso Rodríguez Castelao, pola beleza da forma e pola fondura dos conceptos, cativou os asistentes a este gran acto que enchían toda a sala e que premiaron a disertación do señor Castelao con aplausos que o interromperon algúns instantes e que se fixaron máis extraordinarios ao finalizar o orador a súa alba da gloria. A data do seu pronunciamento foi o 25 de xullo de 1948, no Teatro Arxentino, como colofón das Xornadas Galegas que organizara o Centro Galego de Bos Aires. Tamén será no exilio arxentino que Castelao estrena unha das obras máis recoñecidas, Os vellos non deben de enamorarse. Aquí vos deixamos un fragmento da súa propia voz grabado o 8 de outubro de 1941 na estrea da obra en Montevideo, Uruguai. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, no estoy presente, pero creo que os oigo y que vosotros oís el latido de mi ansiedad. Ya sé que las creaciones del espíritu no se adaptan a las fronteras de la nación y que las obras de arte vuelan como los pájaros por encima de las fronteras. El arte no cabe dentro de los linderos políticos y por lo tanto mi obra pudiera ser universal, pero a condición de que sea una verdadera obra de arte, que eso no lo podemos decir nosotros, sino los que vengan después y acaten nuestro veredicto. Ahora bien, no hay obra de arte capaz de resistir el juicio del tiempo que no lleve el cuño de una nacionalidad, y por extenso que sea su imperio, jamás pierde el aroma de la tierra y del momento en que fue creado. Así esta obra mía no pasa de ser un simple experimento artístico, pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega, y fue imaginada para regalía del pueblo gallego que si no alcanzó su destino verdadero, se presentó por primera vez ante una colectividad de muchos miles de gallegos y se entrega por segunda vez a la emoción de los gallegos de Montevideo y de nuestros hermanos uruguayos. Es todo cuanto se me ocurre decir pensando en que mi obra será bien acogida por el público que asiste a presenciarla y por la crítica de este país admirable que siempre ha tenido un lugar en mi corazón cuando vivía en Galicia y hoy, más próximo a él, ocupa todos mis sentimientos de fraternidad. Muchas gracias. A primeira vez que se estrea a obra é no Teatro Maio, de Bos Aires, o 14 de agosto de 1941. E forman parte da súa representación dúas figuras moi interesantes. Fernando Iglesias, máis coñecido como Tacholas, e Maruxa Boga. Fernando Iglesias Tacholas foi un gran actor cun enorme compromiso co galego e a súa cultura. Natural de Ourense, emigra a Bos Aires en 1929. Axiña se integra nas sociedades culturais e recreativas galegas e convértese en animador das súas veladas, con monólogos e diálogos amañados para a ocasión,
pero querendo transmitir sempre aos seus conterráneos o valor de non renuncia ás súas orixes. De feito, en algunha declaración súa deixa claro que rexeita a caricatura que habitúan facer os arxentinos dos galegos no cine e no teatro, e que deixou de lado papéis nos que o galego como persoa parecía ridiculizado. Tamén estaba moi fachendoso dos seus valores. El mesmo, nunha conversa, recoñece o seguinte: O segundo motivo de orgullo é o da axuda á República durante a Guerra Civil. Non houbo ninguén que subise tantas veces a un tablado para funcións a prol da República. Porque no mundo non houbo un país que axudara tanto a República Española. O pueblo, a masa do pueblo, como en Buenos Aires. Pola súa banda, Maruxa Boga tamén é unha figura moi interesante. Coñecida sobre todo pola súa faceta na radio, o seu compromiso con Galicia e o galego é evidente. Cortázar dixo, das galegas e dos galegos, que precisaban da súa lingua para respirar. Así lle aconteceu a Maruxa Boga, que reivindicou sempre o legado de Castelao. Compre lembrar que Maruxa non naceu en Galicia, senón en Bos Aires. Iso sí, filla de galegos. A súa nai era de Noia e o seu pai de Lestrove. Como dixemos, Castelao outorgalle o papel de Pimpinela na súa obra de teatro que coincide con Tacholas, pero a relación con este último non remata aí. En 1945, con Aróstegui, Tacholas e Enrique González, puxo en marcha en Radio Buenos Aires Recordando a Galicia, un espazo semanal que se mantivo ata o 25 de marzo de 1984. Explícao María Xosé Porteiro. Porque ali é onde se estrenan Os vellos non deben namorarse, e ali é onde Maruxa Boga, que era unha grande locutora galega, filla de galegos, fai o seu programa Recordando a Galicia, que inaugura Castelao. Que co grupo de gaiteros de Irmáns do Pazo pois recordan e reviven e refrescan esa memoria que nunca se perde na emigración, pero para eso se teñen que dotar de medios. Eses medios, no caso da Argentina, foron os medios de comunicación, a cultura e un poder de certo prestixio e a sanidade. Con todo isto, vemos claro o que nos conta Porteiro. Hai toda, digamos, por decirlo así, hai unha elite cultural galega que se conserva na emigración / exilio en Argentina. Iso é un fenómeno moi peculiar da Argentina. Iso non pasa en Venezuela, iso non pasa en Uruguai, é dicir, creo que no contexto de América é moi peculiar. Como dixemos, o exilio supuxo un momento de gran creación artística e podemos poñer en riba da mesa a dous artistas moi recoñecidos, Luis Seoane e Francisco Asorey. A arte destes dous homes únenos de xeito directo á Argentina. Por exemplo, temos dúas pezas artísticas de Asorey que son importantes para coñecernos nesta conexión. Francisco Asorey naceu en Cambados no ano 1889. É un dos mellores escultores da nosa historia. Así o demostra que está enterrado no Panteón de Galegos e Galegas Ilustres e que no ano 2024 se lle dedicase o Día das Artes Galegas. Así é. Unha das obras que nos vincula con Argentina é A Naifiña, creada en 1922 e durante moitas décadas en paradoiro descoñecido, ata que en 2014 os familiares do escultor localizárona no Museo de Artes Decorativas Firma e Odilo Estévez, en Rosario, Argentina. Esta obra sigue a liña creadora de Asorey. O emprego do simbolismo, o novo papel da muller ou a conexión entre o nacionalismo e artes construen unha nova referencialidade artística. Velaí van nacer as diferentes mulleres esculpidas de Asorey, mulleres aldeás, de coloridos panos que aluden á maternidade, á devoción popular ou ao cuidado do campo, de caras redondas, fazulas encarnadas e ollos azuis, e que se converten en alegorías simbólicas da propia Galicia. Outra obra que nos une con terras argentinas é o altar que elabora para o Centro Galego de Bos Aires. Xunto coa inspiración popular das súas figuras, adobiadas con vestimenta tradicional galega, Asorey tomou numerosas referencias da arte medieval galega, especialmente do románico considerado como o período artístico de máis esplendor do país por parte da xeración Nós. O altar inaugúrase finalmente o 15 de agosto de 1943, cando se celebrou unha cerimonia polo remate das obras do Panteón Social e a inauguración da capela. A revista Galicia describiría deste xeito a obra de Asorey. Trae á memoria as liñas máis puras dos nosos cruceiros populares ou das nosas imaxes labradas en granito pros pórticos ou os altares das vellas igrexas medievais galegas. Para quen quera ver esta obra de arte, ten imaxes dispoñibles na web do Consello da Cultura Galega. Como sempre, un espectáculo. E agora quédanos outro artista que nos conecta coa diáspora galega de Bos Aires. Estou falando de Luis Seoane.
Este pintor de renome pisaría por primeira vez Europa no ano 1949, logo de 13 anos de exilio. Aínda que Seoane era pintor, o certo é que tamén cultivou a poesía e fixo para falar do exilio e das súas preocupacións da diáspora. No seu Fardel do exiliado, Seoane tiña como propósito enunciar a súa persoal reflexión sobre a migración e o exilio. Segundo o poeta, dúas facianas converxentes nunha idéntica realidade, caracterizada polo alleamento e a exclusión social. Seoane era fillo dunha familia de emigrantes retornados que acadara certo acomodo económico na Argentina, onde el mesmo nacería. Ben fose nas facetas de poeta, dramaturgo, xornalista ou editor, ben na de artista gráfico e plástico ou deseñador industrial, todo o seu admirable e original universo creativo foi erixido primordialmente durante os longos anos do exilio porteño. O que estades escoitando é a Manuel do Pazo. Naceu o 10 de maio de 1872 na parroquia de Manduas, no concello de Silleda. A súa conexión con Argentina ven de cando tiña 19 anos. En 1902, cando, fuxindo do servizo militar, escapa coa súa moza Margarita Perfecta Collazo, natural de Bandeira, escondidos nun barco con rumbo á Argentina. A súa carreira estivo marcada polo éxito e a fama, dado o virtuosismo co que manexaba a gaita. Os que o coñeceron afirman que tiña moi boa afinación, que requintaba e picaba as notas dunha maneira particular, ademais de cantar e tocar ao mesmo tempo, arte que poucos gaiteiros souberon desenvolver. Do Pazo era frecuentemente convidado ao popular programa de radio Recordando a Galicia, do que acabamos de falar, dirixido por Maruja Boga e Alfredo Arostegui. Gravou numerosos discos e participou na música incidental de dúas películas, Cándida, con Nini Marshall e Juan Carlos Tori, e La calle junto a la luna, con Narciso Ibáñez Menta e Enrique Serrano. Viaxou unha soa vez a Galiza, en 1923, para visitar a súa nai, xunto co seu primoxénito Antonio. Ao regreso dunha actuación do 12 de outubro de 1951 cunha romaría de San Francisco, Córdoba, enfermou gravemente dos pulmóns, deixou de tocar e 6 meses máis tarde, o 28 de abril de 1952, faleceu aos 70 anos. E coa súa música despedimos este 7º e último capítulo de Sete Ventos. Deixamos atrás o Ábrego e ata sempre, un placer. Descubre máis voces e ideas en consellodacultura.gal/agora.